Estampas coma estas son as que se atopan os hostaleiros e comerciantes das Galerías Oliva a diario cando van a abrir os seus negocios. Eso lo llevamos sufriendo ya desde hace años, pero últimamente, y sobre todo desde que se cortó la otra entrada de las galerías, es decir, a consecuencia de ese cierre, pues incluso estamos notando mucha más, bueno, que están más metidos. Un tipo de xente que non ten escrúpulos ningún, aséntanse, defecan, fan pis. Están fartos, pero a pingueira que encheu o vaso vivirona esta semana cando os ladróns forzaron o acceso a unha das cafeterías para intentar levar a recadación. Necesitábamos tamén un poquiño máis de servicio policial, que nos veñan a facer algunhas visitas, porque empezan a roubar xa aquí nos comercios tamén. A caixa do local estaba baleira, polo que todo quedou nun susto, pero a experiencia serviu para mobilizar os comerciantes deste céntrico espazo. Agora iniciaron unha recollida de sinaturas para reclamar unha solución a este problema. Dislle algo e se che poñen, fanche frente, non queremos tampouco ter problemas con ninguén, entonces aí estamos con este pequeno problema, pequeno no, gran problema. Por mediación destas da zona monumental que tamén tuveron esa iniciativa e como a vemos moi valorable, empezamos a recoller onte firmas. É unha situación semellante á que están a sufrir negocios e veciños da contorna da Ferrería por un grupo de toxicómanos que se instalaron na praza. Os comerciantes das galerías creen que tamén son os responsables dos problemas neste espazo. No se está poniendo orden a lo que se tiene que poner, porque bueno, los demás somos también al final ciudadanos de Pontevedra, es decir, ciudadanos que pagamos nuestros impuestos, ciudadanos que nos comportamos como Dios manda y que evidentemente queremos que el resto de los ciudadanos se comporten igual. Coa recollida de sinaturas buscan conseguir que servizos sociais, policía e servizos de limpeza e xardinería do concello interveñan para rematar cos problemas de inseguridade, sucidade e desorde público que están a padecer e que afectan seriamente aos seus negocios. Para los negocios con los que tengo yo trato y relación, pues ahí es donde ellos ven claro, que tienen, bueno, más dificultad en que la gente entre porque no quiere la gente entrar, claro, bueno, con esta gente tan agresiva en este caso. De xeito paralelo, a asociación está a organizar diferentes actividades para dinamizar as galerías. Entre elas, este sábado 23 de marzo celebrarán durante a mañá o segundo encontro de palilleiras, no que participarán preto de 200 de toda Galicia.